Concello de Sanxenxo hai unha casa de estilo contemporáneo con espectaculares vistas á ría de Pontevedra, que ademais de ter piscina e dúas terrazas exteriores, conta cun decorado moi coidado no seu interior. Isto debe ser o traballo da súa decoradora, unha muller chamada Alicia Lledó. Hola Alicia, como estás? Hola, benvidos. Bueno, viñamos fascinados coa casa así dende afora, parece que é impresionante, non? É moi bonita. E ti vives aquí? Non, é a casa dunha amiga e eu sou a decoradora. Moi ben, imos entón a visitalo? Imos ver. Veña. E o primeiro que quero que desades é esta habitación que é impresionante. Estou namorada dela, máis bonita. Carai. É como un escaparate. Ten unhas vistas preciosas, a piscina, as paredes son todas personalizadas, pintadas a man, os espellos son feitos pa aquí. Aquí ten un armario que é antigo, que se recuperou, é un armario personalizado e está pintado por min. Que me dis dese garabato que vexo aí? Pois esa é a miña firma. Sempre firmo os meus traballos. E tanto cristal? En principio, esta habitación estaba destinada para ser un estudio, pero despois, co tempo, como viña xente e tal, decidiron facer un dormitorio. Isto cerrase totalmente e queda totalmente a intimidade da habitación. Este cheslón estaba ubicado no outro lado, pero facíase moi aparatoso e decidimos movelo por aquí porque creímos que era o sitio máis adecuado, pois tumbarte aquí no cheslón e ver a piscina, estar aquí relaxado. Agora imos pasar o salón. Veña. Como podedes ver, tendes a zoa de comedor. Esta mesa tamén é feita por nós, pintada tamén a man. E as sillas totalmente son diferentes, tamén aproveitadas, son sillas recicladas, antiguas. A lámpara tiña a dona noutra casa que tiña. Eu aconselleille que a trusera para aquí. Aquí estas portas cerranse totalmente e queda no medio este mural que pintamos para darlle armonía ao entorno.